Ás veces, sen ter que lonxarnos moito da nosa acomodada vida cotián, atopámonos con ese pequeno paraíso de paz e beleza, ese pequeno refuxio que todos añoramos como algo natural ao home, que nos faga sentir, evocar e creer que aínda somos fillos preferidos da nai natureza. Capaces de destruílo todo, cheos de orgullo, tamén atopamos un intre para o arrepentimento, é onde tentamos de recuperar as nosas orixes. Camiño da Mariña lucense, atravesado polo río Ouro, damos co val de Alfoz. Nel, como emerxendo das lendas medievais, descubrimos o que en tempos fora baluarte do mariscal Pardo de Cela, que finou decapitado na praza pública de Mondoñedo ao opoñerse á unidade pretendida polos reis católicos. Ademais do grande atractivo que significa a finca Galea, que é un auténtico paraíso, pois cabe subliñar neste caso o emplazamento no que se encontra. A finca Galea está no concello de Alfoz, na chamada Ruta Pardo de Cela. Está no entorno da que foron os lugares nos que se desenrolou parte da vida do mariscal Pedro Pardo de Cela, que foi o último señor feudal de Galicia, que foi feito prisioneiro aquí, pertiño de aquí onde tiña a súa fortaleza, e foi degollado na praza pública de Mondoñedo. Isto era lá polo ano 1483. Entón, Galea está, digo, no entorno de unha bisbarra de grande interés histórico e cultural. Non hai dúbida de que este feito pois ven a resaltar de algún xeito a importancia desta finca, cuya atractivo máis grande está no que significa como permanente exposición do que é a riqueza da nosa flora, e, por outra parte, o que é, podémoslo considerar como un rescoldo, digamos que unha supervivencia de moitas facetas culturais populares da historia de Galicia. Xa digo, a importancia do propio Galea únese ao emplazamento de grande interés histórico no que se atopa. O conxunto, encravado na finca chamada Galea, foi restaurado hai 4 anos por Emilio Méndez Corral. Sí, Galea, isto reza de xa en siglos. Parece que foi nun principio un bodegón de maragatos, e despois os propietarios morreron, e isto tuvo uns cambios de propietarios, e ao final pois foi comprado por un servidor, e foi cando se iniciou as restauracións do muiño, iniciou o Batán, que creo que é o segundo funcionando e restaurado de España, e todo o que hai por aí abaixo pois naceu a partir de hai 4 anos exactamente, que foi cando se empezaron as obras de restauración. Ao achegarnos ao lugar, o primeiro que contemplamos é a fermosura dos xardíns. Arte, cultura e natureza conxúganse nunha explosión de auga e vexetación das fértiles terras nas que destacan as máis variadas especies que se poidan admirar. Namóranse os ollos nos recantos harmoniosos do camiño feiticeiro e do paseo dos caladiños. Achegámonos ao muiño, onde a pedra sólida e dura ten soportado o paso do tempo. Accedemos a el por unha ponte de madeira sen perder de vista a auga, onde vemos flotar extrañados unha barca de pedra
como desafiando os principios das leis dos corpos e da materia. No vello muíño a auga alcanza o seu máximo esplendor, acariciada pola iluminación dos focos agazapados nos recunchos das centenarias rochas. Corre a borbotóns pola estreita canle, facendo cumprir a cada peza a súa función. Temos a ocasión de ver traballar o batán situado na parte posterior do muíño. Este voluminoso artificio de xeito artesanal é un exemplar único e antaño servía para bater en mollado o tecido saído do tear. Os mazos pendurados érguense alternativamente baixo o impulso dos espigóns, abatanando con forza sobre o mollado lenzo. Entretanto, na chamada torre do homenaxe, o confort das costumes actuais e sen romper a armonía do conxunto, 4 habitacións acondicionadas para o turismo rural agardan os viaxeiros que botan en falta a natureza e a cultura popular. Un sonido cadencioso e persistente procedente do exterior reclama a nosa atención. A curiosidade fainos a ir atraídos polo toque seco que nos sirve de guía. Preguntamos que era aquel artiluxio descoñecido para nós e dinos Emilio cun sorriso entre pícaro e satisfeito que se trata do espantallo. Botamos unha última mirada a esta cautivadora paisaxe, como tentando de aferrarnos a aquela imaxe inesquecible, retrasando a nosa partida. Ao lonxe, escoitamos cada vez máis quedo o eco do repicar do espantallo.